Pois do que estábamos falando é que vai haber unha exposición, xa vos contei a temática da exposición, que era unha das cousas que a mí máis me rayaban, máis me frustraban, máis me facían non querer facer a exposición, era non ter un tema, pero puxeme a pintar e dixen, eu que defendo que a arte é a autobiografía do artista, que é o que sinte, o que pensa, o amor que ten, o dolor que sufre, e que foi o que vivi estes anos, pois esa narrativa deses cadros que pintei, que moitos xa vistedes, incluso xa na última exposición que fixen xa había algún que vou recuperar e vai ter como outro sentido, e cadros que fixen agora, é dicir, nestes últimos meses, subín unha Instagram recientemente que fala do momento da ruptura, e nada, pouco máis xa vos irei contando, agora vou facer así, vou aparecer no meu taller e farei como outra explicación. Mirade que rápido viñamos para o taller, é que parece que mágico, o cine é así, sabes, faz así e está no outro lado. Pero bueno, tonterías aparte, estou vendo aí e faime moito brillo as gafas, daquela botar sin elas, e o gorrito. Aí vai. Pois nada, xa estamos de volta aquí outra vez, que estou tendo máis problemas que nada para gravar este videoblog, que o micro, que o objetivo, que se me empaña o objetivo, que non me vai non sei que non me vai non sei canto. Estou tendo unhas complicaciones, pero eu vou turar para diante sempre, e daquela, por esos últimos vídeos foron así como foron, que non estaba moi ben. Pero bueno, eu creo que este xa ganou algo, non? Dicir, creo que se escoita xa mellor que nos vídeos anteriores. Creo que ademais tamén xa ten un mellor imaxe, polo menos está... Ou non sei, vos diredes, poñedemo por aquí abaixo nos comentarios. Iso, volvendo ao tema da exposición. Nun principio non o quería facer porque xa fixen 2 exposicións en Carballo nos últimos 5 anos, e dixen, pois é un bom momento para traelo aquí ao canal de YouTube. Xa que o fago, é dicir, quero enseñarme o día a día, pois que mellor opción que facer un vídeo contando como se fai unha exposición, a idea que hai detrás dunha exposición. Porque moitas veces a xente, cando vai a un espazo expositivo, que séntese como apartado, é dicir, como que non entende moi ben que hai aí. E daquela fago este vídeo para decir, mira, a exposición vai desto. E para esta exposición quería como abrirme máis aínda, porque ainda que xa fixen varias exposicións desde que acabei Bellas Artes, pois sempre como que me apartei un pouco da obra, é dicir, como eu sempre tiven como ese como ferramenta, como arma de apartarme, é dicir, como hasta o meu propio nome artístico un pouco para poñerme distancia entre eu e a obra, é dicir, como, é dicir, eu chamo Antón, e puxeme Tocho Camaño para apartarme, poñerme unha máscara, como para non, sabes, para non enseñarme de todo. Pero agora, é dicir, como teño a vontade de meterlle máis chicha, é dicir, como contar máis, é dicir, como facelo máis persoal aínda, é dicir, como que se non vexo como que vai ser imposible chegar a xente, vai ser imposible facer sentir, e por eso dixen, pois mira, vou con todo e vou ir desnudo pola vida e a ver si a ver como me vai así. Ao final, estes últimos 3 anos, pois estive nunha relación sentimental que foi moi bonita, que rematou, que aprendi moito nela, pero como que xa non... xa é parte do pasado, é dicir, teño como eses cadros da relación que reflexan moi ben eses días alegres, eses días bonitos, eses días de verán, esas noites de... Dicir, reflexan a noite de verán, reflexan as tardes de praia de verán, reflexan eso, domingos de sofá, reflexan un pouco todo iso, aspiraciones futuras que tes na relación, é dicir, a través do retrato e da miña propia ambición na pintura, queda aí reflexado un pouco, que era como un soño que tamén compartíamos naquela. Gostaríamos algo como ese sentimento que tiven, que compartín coa miña parella, da cara a nosa relación na pintura, é dicir, como creo que quedou aí reflexada, musa artista, artista musa, e creo que é moi bonito, e non só eso, sino como que tamén quero reflexar non só eso, é dicir, como reflexar a parte esa bonita, sino tamén o que ven despois. Quero ir como ao sentimento, a emoción, que ao final é algo meu, é dicir, como incluso estando nunha relación ou estando solteiro, ao final esa emoción, esa felicidade que vives é túa, sempre, é dicir, non sempre che vai pertencer a ti. É un pouco tamén unha mensaxe que quero mandar con esta exposición, é cando estás cando deixas a tua parella e todo ese que compartixes, todos esos proxectos, todas esas ambicións,
tes que volver a facerte de algún xeito, hai que volver como a, non sei, é como un proceso e tamén quero ensinar este proceso, que é parte da idea da exposición que teño en mente que se vai estrear o bueno, poñer por aquí porque non me acordo, pero creo que é o domingo 23 de marzo en Carballo, en Estudo Garabato. Vou coller os cadros que pintei na relación, que ao final son moitos retratos, momentos e pinturas moi alegres, e vou velas enseñar. É dicir, sería algo así, isto pintei, no, é dicir, como é unha imaxe, un desnudo, pero é un pouco miña idea de xuntar os cadros estando na relación e logo cando remata o amor. É dicir, cando remata o amor, pois ese momento de desgarro inicial que un pouco creo que é reflexado nesta obra, esa despedida do amor que rematas, ese amor que queda como parado no tempo, que non sabes moi ben que fa, é dicir, como que é como algo raro, é dicir, como, vale, hasta aquí, sabes, non sei. E logo ainda sigue, de algún xeito, rollo, a vida sigue, pero é un pouco ese cadro, é como esa barreira, esa fronteira entre unha cousa e a outra. Por que catro cousas? Pois é un xogo así de palabras, catro cousas, porque é pequena, así, cando dices catro cousas, pois que hai catro cuadros, vai haber, algo máis haberá, pero pouco máis. E catro cousas por unha canción de Camaño Ameixeiras, con Rodrigo Cuevas, que leva ese título, e fala un pouco tamén dese sentimento e daquela é un pouco ese, sabes, por non poñerlle a de título, pois, eu que sei, catro cousas está ben. Veña, despídeme ata mañán. Vémonos no seguinte vlog e xa vos irei explicando máis sobre a exposición. Así que nada, un biquiño, vémonos.